O 4K conseguiu unha valiosa victoria ante os galácticos. Os do 4K conseguiron encaixar 10 goles na portería do rival, mentres que só lles meteron 2. Deste xeito, consegue unha importante vantaxe na diferencia de goles que lle pode dar o pase á fase de grupos. Agora a Elite fai unha pausa e retomará os partidos o luns.